Ola, bons días a todos e todas. Un día máis con todos os ribeirenses para transmitir o que son o noso ánimo, o noso apoio a todos aqueles que están cumplindo cas estritas normas que temos que seguir para intentar frenar esta lacra que é o coronavirus. Hoxe, como os días de traballo habitual, reuneuse a Comisión de Seguimiento do COVID, que, como sempre, pois toman algunhas medidas e, sobre todo, se fai seguimiento das que xa temos tomado e das necesidades que surxen día a día e xa ir traballando, pois, seguramente, con aqueles problemas que nos van a surgir, pois, posiblemente, nos próximos 15 días. Hoxe, acordouse xa que por parte de Protección Civil do Servicio de Emerxencias, en colaboración pois tamén con algún voluntario que nos presta as súas cisternas, pois xa acabar de diseñar todo o que é o traballo de desinfección no que é todo o municipio. Podo xa confirmar que van a ir diariamente a todas as parroquias e podo confirmar que en algún sitio de moito tránsito que basicamente se dá no centro da cidade, como pode ser o entorno da residencia da terceira edad, a Casa do Mar, a todavía utilizada como a estación de autobuses cerca do Malecón, pois se vai a ir varias veces ao día. En estes momentos está diseñado ese servicio e esperemos pois que dé unha tranquilidade tamén á población e sobre todo pois un servicio extra no que pode ser a desinfección de todos aqueles lugares que poden propiciar o que é a transmisión do virus. Xa sabemos que o virus se transmite a través do que é determinadas cuestións que ao final pois a mellor forma de evitalos é a desinfección daqueles lugares que tocamos habitualmente, que ao final levándose a man á cara pois pode facilitar o contagio, así que vamos a eliminar esos focos, pero despois queda a importante labor da xente intentando non levar a man á cara e sobre todo pois lavarse frecuentemente, e sabedes que o xabón de toda a vida é o mellor que en estes momentos se pode facer e utilizar. Por outra parte, xa se dou o que é forma aos protocolos para atender ao sinteito do municipio a través do que é o seu aloxamento, se fose necesario, na Casa da Xuventude, no seu albergue, e tamén, se fose necesario, pois contratar o servicio de atención ou seguridade que fixera falta. Por outra parte, seguimos demandando a quen corresponda pois que, por favor, que nos envíen a este Concello EPIs, porque servicios como a de atención a domicilio e outros, precisamente, de desinfección, protección civil, policía local, pois están carente deles. Hoxe, precisamente, pois facíamos entrega tamén no Hospital do Barbanza de fundas que tiñamos e que, en este caso, creo que eran máis necesarias que o personal sanitario, se é que o necesite, polo menos o tuvera da súa man ante calquera evidencia, que espero que non surja. E, por outra parte, tamén se dou indicacións á Policía Local para que se poña en contacto ca Policía Nacional para que intente evitar o que é diariamente as salidas da casa. Por eso nos chamamos a digamos a atención de todos os nosos ciudadanos para que fagan a compra pois cas medidas de seguridade máis oportunas. A primeira é que a fagan as menos veces posibles á semana, como decíamos estes días, pois que leven unha lista para intentar ocupar pouco tempo, que teñan a bolsa que a leven preferentemente da súa casa e que ocupen, digamos, horarios que sean de pouca afluencia de público. Non, por outra parte, estuvemos traballando xa no programa do que é ocio, no programa que vai a chamarse Animarte na Casa, donde que xa está prácticamente todo traballado para mañán xa dar a publicidade oportuna, os medios polos cuales un pode canalizar o que é esas actividades que está facendo na casa, algunha como pode ser a súa fotografía, como pode ser un contacontos, como pode ser unha poesía, como pode ser un vídeo, como pode ser outro tipo de actividades que estamos facendo, dibuxos en diversas categorías. Mañán vámoslo a dar a conocer,
pero esta programación de ocio na casa ten aparte a importante doble acción de que cartos vayan destinados ao que é a restauración e ao comercio local. Os premios serán precisamente en utilizalos en estes lugares, non? Por outra parte, decir que chegamos a un acordo con Canal Barbanza para que se poda utilizar esta televisión, en este caso por parte do Concello, para dar precisamente a posibilidade de que este ocio na casa se conozca, para dar a posibilidade de que estas roldas de prensa que estamos dando se conozca, sobre todo tamén pois queremos enfocalo a aqueles ribeirenses que están fora, a aqueles ribeirenses que non podan verse entre eles, pois que puderan mandarnos vídeos de comunicación ca súa familia. Se a familia está vendo pois televisión de Barbanza, pois podrá ver tamén o saludo que nos fai pois moita xente, e que creo que é importante, porque sobre todo a nosa xente maior non domina o que é ese tipo de medios telemáticos que permiten vernos polo teléfono ou outro tipo de cuestións que creo que o teñen máis doado facendo desde o que é unha televisión. Por outra parte, a parte de animar, como sempre, a xente, decirlle que cumpla todas as medidas de atención que se están programando, e como antes decía tamén, pois vamos a intentar que a nosa Policía Local e Nacional pois que teña un control máis exhaustivo da xente que sale da casa, pois tendo, digamos, apuntado, por decirlo así, o nome daquelas personas ás que xa pararon para estas necesidades, para que non sean reiterativas ou repetitivas ao longo do día as súas salidas. Por lo tanto, evitaremos que salgan cando menos 2 veces ao día a pasear o seu can, ou 2 veces ao día ao supermercado, ou 2 veces ao día simplemente a saltarse a cuarentena, non? Con eso creo que vamos a ter un maior control de o que é a población. Animarvos a todos, queda o máis difícil, nos queda moito tempo na casa, entre todos temos que sacar o mellor de nós, que é o que está pasando estes días, a cantidade de voluntarios que se nos ofertan, a cantidad pois de xente que nos fai ofrecimientos. Hoxe era este bo veciño Dani, que como ben sabedes tamén ten o seu, a veces vende rosquillas en todas as festas, os que nos daba equipos de protección que tiña no seu dispor, e como el moita xente que está sempre disposta unha vez máis a axudarnos. E por último, cada día vamos a acabar esta roda de prensa pois dar o que son 2, cando menos, vídeos de xente animándonos, moitos deles de fora que quixeron acompañarnos e a que lle pedimos esta iniciativa. Hoxe será un ribeirense campeón do mundo e que esperemos que poda acudir ás Olimpiadas, non sei se este ano ou cando sea, pero que así poda ser, que é Álex Vidal, e por outra parte un periodista tan importante como é Fernando Ónega. No próximo día xa veredes como salen caras de moi conocidas tanto a nivel estatal como galego como da comarca, que nos van a dar ese ánimo. Hoxe deixo-vos con 2 deles, con Álex Vidal e con Fernando Ónega. Coidádevos e sobre todo coidar a vosa familia, aos vosos fillos e aos vosos maiores. Ánimo, que desta salimos, e Ribeira vai a ser un exemplo, e así o esperamos todos. Ánimo e boa sorte. Boas veciños, son Álex Vidal. Dende aquí quero mandarvos todo o meu ánimo e pedirvos que sigamos todas as recomendacións que nos están dando para acabar co coronavirus. Porque se todos seguimos as recomendacións, pronto pasará isto. Estaremos disfrutando do noso pobo e dos nosos paseos todos xuntos. Un forte abrazo, amigos, e moito ánimo. Miñas queridas xentes de Ribeira, fálovos a todos, pero de xeito especial os que tedes unha edade partida a miña. Estamos sendo os máis atacados polo virus. Somos os que estamos máis en perigo. Somos os que temos que facer o imposible para non contaxiarnos. Facedevos un favor. Quedádevos na casa como eu me estou quedando na miña casa. O virus anda por aí. O virus anda solto. Non sabemos de onde pode sair. Non lles dedes facilidades. Non o deixes chegar a ti.